Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. É para min unha honra compartir espazo no noso grupo cultural, nós, a xente do redor, con persoeiros da relevancia literaria e didáctica de Alfonso Vázquez Monxardín. Hai xa tempo que Monxardín nos ven orientando e informando doctamente de quen son e o que representaron distintos persoeiros da sociedade ourensán de todos os tempos. Hoxe terei o prazer de iniciarvos na lectura do seu magnífico artigo que este historiador regálanos no número 21 da nosa revista, no que nos fala de Arturo Noguerol Buxán. E fareino poñendo voz ao primeiro parágrafo para que vos, coa revista nas mans, disfrutedes ata o final diste documento. Arturo Noguerol Buxán. Sen dúbida, Arturo Noguerol é o home menos coñecido do grupo ourensán da xeneración Nós. Ata comenzos do presente milenio que o investigador ourensán Xesús Fernando Román Alonso se interesou en recuperar a súa figura. Ninguén se demorará en exceso nela, máis alá da gavanciosa lembranza que fixo Ramón Otero Pedrallo no seu libro Dos Amigos de 1950. E razón sabía para este descoñecemento público, felizmente superado, por unha parte, a súa condición de técnico económico que non de artista literario ou docente. Sitúao fora dunha proxección que os outros tiveron, como por exemplo, a través dos días das letras galegas, a eles dedicaron ou coa celebración dos centenarios dos seus nacementos, moitas veces en mans dos seus alumnos do instituto, universidade ou escola de maxisterio no caso de Otero e Risco, ou dos seus compañeiros arqueólogos no caso de Cuevillas. Ademais, o enfoque profesional de Arturo Noguerol como secretario de Administración local leva definitivamente lonxe de Ourense desde mediados dos anos 20. O seu perfil político e de activismo foise desvanecendo co paso do tempo ata o seu asasinato nos comezos da Guerra Civil, sen participar desa fervenza de actividade posible que levaron adiante Cuevillas, Risco, Otero e ata os seus pasamentos nos anos 1958, 1963 e 1975. Queridos amigos, continuade ca lectura deste impresionante e didáctico artigo do noso amigo e compañeiro Alfonso Vázquez. Grazas, Alfonso.